Ola, nestas datas o Concello de Cerceda ofrece unha serie de actividades coas cales pretendemos manter moi vivo o espírito de Nadal e recibir da mellor maneira o ano 2025. Un ano que, sen dúbida, será prolífico dende un principio en desenvolvemento económico, en infraestructuras, en benestar social e en servizo á veciñanza do noso concello. Hai un dato que é que no ano 2023 houbo 6,3 nacementos cada 1000 habitantes. Iso, sen dúbida, reforza a pertinencia dos máis de 400.000 euros investidos en educación por parte do Concello de Cerceda durante o exercicio 2024, así como tamén a pertinente ampliación da escola infantil que se debe dar seguramente durante o ano 2025. Traballar pola educación é traballar polo futuro, é traballar pola raíz máis importante no desenvolvemento dos pobos. Sempre temos un saúdo para todas as veciñas e para todos os veciños do Cerceda, para todas as traballadoras e para todos os traballadores do Concello de Cerceda, para todas aquelas persoas que dun modo ou outro teñen vínculo co noso municipio e tamén para aquelas persoas cercedenses que están emigradas, espalladas polo mundo. Tamén unha aperta moi fonda a todas as persoas que durante o último ano perderan seres queridos. O certo é que cando chegan estas datas facemos fincapé nunha serie de termos e eu adoito repetir os mesmos, pero é que non se me ocurre unha receita mellor. A humildade, como nai de todas as virtudes, o traballo e a resiliencia, esa capacidade de arrancar cada día con bríos renovados independentemente das adversidades. O certo é que temos unha chea de propósitos positivos para o ano 2025, imos tratar de desenvolvelos con todo o entusiasmo do mundo, buscando esa trascendencia e manténdonos a disposición das veciñas e dos veciños. Aquí tedes ao voso alcalde, desde logo, a miña misión é axudarvos en todo o que sexa posible e esa tamén é a misión do equipo que me acompaña. Con eses bos desexos, con esa boa actitude, vamos a recibir o ano 2025 desexando que sexa un feliz ano e tamén unhas felices festas para todas e todos vós.